Bos días. Vamos a preparar unha lamprea ao estilo bordalés, que é a máis típica por aquí pola zona. Temos aquí os ingredientes que son moi básicos. Cebola picada, que ten que estar ben picadiña, xamón serrano, un tomate tamén natural triturado. E, como non, a máis importante de todas, que pois a lamprea. Neste caso tiñámola morta e congelada, vale viva, a sustancia é a mesma, e agora vamos co paso máis importante, que pode sacarlle o limo, que esta piel que vemos por aquí, que se separa, que é moi desagradable e sería pois bastante difícil comela. Para iso estamos quentando auga, fervendo, e vamos a pasar a este proceso. Ben, pois vamos a escaldar a lamprea. Temos que deixala uns minutos. Se estivera viva, deixaríamola dentro e andaría as voltas xa. Un par de minutos, se mira que empeza a escaldar. Que ben, sale así. Sale. Para igual hai que utilizar unha malla estilo como a que temos aquí neste momento, que do saco de cebolas, algo que sexa así rugoso, porque senón unha escaparía nos a lamprea e outra pois non daríamos sacado os lismos estes que ten. Como vedes, tiña un color blanquecino e quedou con este aspecto, que é o que ten que quedar. Planchado. Ahora estamos repasando con un cuchillo pequeno, anda que non parece que non teña nada, sempre lle quedan estes restos, que non é que lle den un sabor así extraño, pero é desagradable despois no paladar. Bueno, ahora vamos a limpiarla por dentro, que é un dos pasos máis importantes. Vemos onde ten as braquias, ou as branquias. Nas últimas dúas aproximadamente damos un corte no medio a medio. Aquí debemos ter cuidado porque está o estómago, bueno, están todo o que é o intestino, a fela e todo isto, e se o cortáramos, pois teríamos. É importante facelo nun recipiente cerrado, porque o que temos que aproveitar é a sangre que se vai a preparar na súa propia sangre en viño tinto. Rápido del río. Llega, hostia, unha femia de puta madre, son máis ricas. Esta é unha femia, detectámoslo porque ten aquí estas huevas, que son as que se iría a desovar pois, subindo o río Tea, neste caso, que son unha lamprea do Tea, e ten estas huevas. Se fora un macho, pois non tería nada. Este é o fígado. Entón vamos a proceder ao seguinte paso. Este é a zona do cu, ou do ano. Hai que darlle un corte hacia a parte de arriba, aquí é onde se inserta pois a... Bueno, aquí apreciamos que terminan a arteria principal da lamprea e o intestino, que isto temos que separalo pois desta parte para retiralo despois pola parte de arriba. Aí está. E esa a tripa? Sí, esta a tripa son estas dúas, ves? Unha é o intestino e outra é esta a arteria, esta intestino. Entón temos que buscarlos aquí na parte de arriba. Vamos a abrir un poquinho máis. Aí non hai problema de cortar o fel, así? Nada, o fel está aquí no fijo. Isto é o fijo, entón aquí para baixo, se cortáramos algo non habría ningún problema. O das huevas isto non se pode asustar porque é o normal. E agora collemos, e ves, agora nos vai separando xa esta tripa. Sí, señor. E agora outra. Temos que buscarla. A xente que lle aproveite isto para facer a salsa, para ligar a salsa máis rica. Pasa mucho vayas. Non tocarlle o fígado.
Da sangue. Aquí hemos conseguido a médula. Tengo ahora que ir tirando con... Vamos a cuidar un pequeño. Espera. Sí, señor. ¿Quitas algo? Sí, porque a veces quedan algunas... A mí no me queda nada, pero... Está pequeño. Y eso sí, pues encollen un poquinho. Bueno, non era un medio dedo, pois así. Vai ser moi finillo, Bueno, no, dalle, ti sabes. Bueno, máis ou menos, isto como que tes... A fin, se se corta máis finos, fanse antes. Pode facerlo mejor, Pode ser non sei. o mercado que vamos a comer despois. Entón, isto queda todo limpiño, non se anda coa espilla esta ni nada. Pois este é o último proceso. Hai xente que a fai enteira, dalle os cortes pois pola parte posterior da lamprea e a fai enteira rodeada. Así o que facemos é sacarlle o que é a espiña dorsal ou a columna é máis agradable na comida. Este é a sangre que se aproveitou. Vale.